Bueno, estamos xa, grazas Sofía pola conexión. Veño ahora de buscar tivemos aí un problema de logística. Estamos cos mozos do CPI o cruce, vale? Creo que Belén, Belén é a nosa técnica, non sei se tes os nomes, pero bueno, van non decir eles, porque non tiñamos, bueno, tenos que ter porque se salen na rotulación, vale? Pero repetidemos nomes, vos sodes? Espera, espera que venga o... Queremos ir tan ao límite do tempo, vi pa aquí, vi pa lá, que está o técnico vindo ahora. Sí, vale, ti eres Mauro, verdad? Eu sou Mauro, sí. Mauro, ti eres? Víctor. Víctor Uxía. e ti Uxía. Non sei se... Poñed os auriculares, porfa. Sí. Vale, temos a Mauro, a Víctor e a Uxía. Bueno, pois vamos a ver, vos xa levades aquí esta a terceira edición que creo que vindes. Vale. Nada, como estades vendo este ano a feira? Se xa viñeste algunha vez? Viñestes algunha vez previa? Sí. Sí, os tres? Sí. Genial. Como estades vendo? Como sempre? Alguna cousa diferente? Pois moi ben, a min... A chegada un pillo, Ben, a min vin varios postos e están moi ben e, bueno, máis ou menos como outros anos. Eu tamén vexo a igual, un pouco máis pequena, eso sí. Máis pequena? Sí, Máis estreita? Ten máis estreitos este ano? sí. Aunque eu creo que tamén está igual, pero con máis variedades. Sí? Bueno, o importante é o que, neste caso, o que vos nos traedes. Que é o que nos traedes? A ver, un pouco en xeral e despois preguntos un poquinho do que vos encargades cada un. Parece vos? Sí, bueno, pois temos varios proxectos. Temos un sobre o eclipse que vai haber este ano. Moi ben. Temos de reciclaxe de por spam e temos de PHs e compost. Vale, Mauro, ti de que te encargas? Pois eu hoxe estuve sobre todo no eclipse. Contanos un poquinho. Pois temos dous proxectos que fixemos. Un foi investigar eclipses en Europa. O último foi en Rumanía no ano 1995 e, bueno, moi orgullosos os rumanos do Eclipse total, falamos, non? Si, o eclipse total. Claro. De feito, isto puxeron nun dos seus billetes antigos, puxeron o mapa coa trayectoria do eclipse. Bueno, que en Rumanía hai un montón de inventos, a pluma estilográfica, o primeiro tranvía, hai un montón de inventos que teñen e non me extraña, cada cosa que teñen dañe máis bombo. Moi ben. Entón, ti estás dedicado pues, a esa parte da investigación. Ides estar para o eclipse, non sabedes? Eu sí. Sí, non? Eu de Teño principio visto tamén, velo. con Mauro. Eu non vou estar aquí. Eu tampouco, non o vou poder ver. Pero bueno, vai ser un fito importante. Hai dous ainda máis nos próximos anos, así que ainda se pode viaxar un pouco. Moi ben, isto non é como Halley que pasa cada 800. Contame ti, César. César, non? Sí, perdón. Víctor, perdón, dime. Bueno, pois eu encárgome máis do por spam, pero tamén estuve con Mauro no do eclipse. Contanos un poquinho do por spam. De que vale? Pois nós o por spam contamina moito, pero en realidad só ten moi pouco de plástico porque a maioría é aire. Por eso vola moito é tan contaminante. Daquela nós o que facemos usamos acetona. A acetona das uñas pode disolvelo, pero é mellor a acetona pura, porque a acetona das uñas pon pura, pero tampouco. Pero non é tan forte, claro. E que facedes? Disolvédelo e, bueno, e que averiguades? Disolvémolo e os nosos compañeros de cuarto da ESO para a súa excursión de fin de curso que van ir a Tenerife, pois véndeno porque metemos en moldes e facemos formas, llaveros, pendientes. Moi ben. Eles véndenos para o seu viaxe de fin de curso. Genial, moi ben. Que nos traes ti? Eu estou co PH, que normalmente para mirar o da piscina, etc. Sí. E tamén tuvemos comprobando no compost e tamén formas de facelo sen ter que pillar cosas tan profesionais, como por exemplo cos arándanos. Escoitades ben? Sí. Sí. Vale. Roberto, podes darnos un poquinho de máis de subirlle o micro dela? Sí, vale, perdoa, é que aquí escoitase. Sigue. Por exemplo, que cos arándanos é unha maneira
natural porque teñen unha reacción dependendo de se ácido ou base. Ajá. Entonces, por exemplo, co vinagre, Sí. non importa de que sexa de limpar ou non, pódese facer de maneira que se queda roxo, eso significa que é ácido. Vale. E tonos oscuros, como con bicarbonato, Sí. eso significa que é base. É básico. Vale. Unha preguntiña. O tipo de proxectos que traedes, como os traballades? Con club de... Bueno, vos creo que non tendes club de ciencia, non? No, centro sí, sí que Tendes temos. club de ciencia, vale. Parten do club de ciencia, son experiencias que traballades en aula na materia, pois, pues, de química, biología, ou como facedes? Son todas do club. Son todas do club, non? Interacciona de alguma maneira, sei que o vosso centro pois, é máis que coñecido pola cantidade de proxectos Erasmus que facedes. Tamén hai vinculación con iso, o Club de Ciencia monta proxectos que despois tamén podades un pouco tamén exportar a nivel de Erasmus por aí ou van por camiños separados? Sí, moitas veces cos nosos compañeros, porque nós ainda non fomos de Erasmus, imos ir para o ano que ven, porque empezamos en terceiro, Vos estades en segundo da ESO. segundo da ESO. Pois fan proxectos cos compañeros que veñen de outros países. Moi ben. Bueno, o sea que estades aí, como digo, no banquillo esperando xa para que nos ven toque, non? Sí, nós temos feito, o noso cole ten feito proxecto con algún colaborando con vos no voso cole e a verdad que é interesante. Pois estades tendo público na... Sí, Sí, hai bastante xente. hai bastante xente, verdade? A verdade é que sí. Pois nada, moitas grazas por cortarnos o que estades facendo, espero que os pasedes ben e esperamos vervos o ano que ven. Moi ben. Vale? Claro. Grazas. Chao. Graciñas. Chao. Chao.